Todo parecía unha rolda de prensa habitual ata que na quenda de preguntas un dos primeiros en realizar unha suxestión foi o propio César Mosquera, quen se preocupou por saber por que razón e tendo en conta que se comezarán as obras de cara ao verán, non se contempla nesta ponte unha ampliación nas beirarrúas necesarias, consideran, para a seguridade dos peóns. Unha reflexión que tamén transmitiron nesta rolda de prensa a tenente de alcalde de Pontevedra e o alcalde de Poio. Entón aproveitar a execución da obra porque o largo da calzada o permite, estreitando os carrís, mantendo a ponte funcionalmente como está, pero alongando as beirarrúas de tal maneira que mellore a accesibilidade peonil da ponte, que neste momento non é todo boa que deberá ser. Era o que se comentaba por parte do concelleiro de Pontevedra, de César Mosquera, que hai marxe para na execución resolver e mellorar a accesibilidade, que entendo que é algo que nos preocupa tanto os concellos como a Xunta. Penso que o que se está dicindo aquí, o que nós tamén pensamos, de que se podrían ampliar un pouco as beirarrúas, dicir que tamén, polo menos o Concello de Poio non se nos consultou en ningún momento na execución do proxecto, dicir, tal como se foi levando, nós non temos en principio ninguna notificación para participar dese diseño. Concordamos como está o proxecto, pero sí, aberto sí, pero tampouco é certo que non en ningún momento se nos pediu consulta. Dende o Goberno galego dixeron que este proxecto non está pechado, se podería ver se é ou non posible, pero dende a Xunta din que para garantir a seguridade dos peóns e dos vehículos non é moi viable realizar esta ampliación que solicitan dende os concellos de Pontevedra e de Poio. Respecto á modificación do proxecto, o proxecto está licitado. Se é posible algunha modificación no senso que se apuntou aquí, non nos pechamos, pero o primeiro é fundamental, seguridade peonil. A parte da comodidade, a seguridade. Escoitamos ao técnico e creo que as súas consideracións apuntan a un sentido. Por lo tanto, que teñan claro que a Xunta de Galicia que vai facer é garantir a seguridade dos peóns, a parte da súa comodidade. Creo que todos estamos de acordo isto, empezando polos concellos. Por lo tanto, unha cousa é decir que se podría facer e outra cousa é decir que se poida facer realmente. Preguntados tamén se plantexaron nalgún momento facer de sentido único a Ponte da Barca co fin de diminuir o tráfico, dende a Xunta deixaron claro que esa é unha guerra na que non se meten, unha guerra que deben resolver entre os concellos de Poio e Pontevedra. Respecto á circulación, que hai que saber se os concellos están de acordo. Están aquí os representantes máximos dos concellos e, por lo tanto, isto é unha cousa que lle terían que preguntar a eles, non a Xunta de Galicia, que o que está facendo aquí é presentar unha millora con investimento importante que era necesario e cumplimos a nosa obrigación. A partir de aí, hai cousas nas que os concellos deberían poñerse de acordo. A Xunta de Galicia aí pouco ten que decir. Hasta onde xeo agora mesmo, ese acordo non está ni moito menos pechado. Finalmente, a Xunta dixo que podería haber esa posibilidade de ampliación das beirarrúas, aínda que o seu posicionamento inicial, e no día de hoxe, apunta a que poucas modificacións se van a realizar en relación ao proxecto que se presentou esta mañá.